máis de 45.000 metros cadrados de espazos verdes, sendeiros entre carballos, bidueiros e pinos, un parque infantil, un multiusos, infraestructuras para realizar actividades ao aire libre e no centro, unha gran praza onde se levantará o monolito que indicará exactamente as coordenadas onde se sitúa o Centro Xeográfico de Galicia. Así será o novo Parque Central de Galicia, que creará a Deputación en Nugallás, na parroquia de San Fid de Amarante, en Antas de Ulla. Un ambicioso proxecto co que a institución quere poñer en valor o enclave máis céntrico da nosa comunidade. Me parece que é unha boa forma de facer provincia desde Antas de Ulla. O presidente da Deputación presentou o proxecto na Praza Nova da localidade, ante veciños, alcaldes da comarca, deputados e outras autoridades, nun acto no que se seguiron todas as medidas sanitarias. Durante o seu discurso, Tomé sinalou que este parque será un antes e un despois para toda a comarca de Antas. Pola capacidade de atracción turística que vai ter, o que supón tamén unha aposta clara polo reequilibrio territorial, que vai facer ou vai ser útil para fixar poboación. Técnicos da institución explicaron coa proxección de dous vídeos os pormenores desta actuación, que se levará a cabo respetando a paisaxe e os valores naturais e ambientais da contorna. Os terreos xa están adquiridos. Non pensé que fuera unha cosa grande como va a ser. Isto vai ser unha obra moi grandísima. Eu creo que va a ser, eso lo que decía, aí un punto de inflexión, ¿no? Por lo menos que se sitúe Antas de Ulla en el mapa de unha maneira real. A mí gustoume moito o proxecto e supoño que sí, que o poderemos disfrutar todos, especialmente xa a xente que sexa máis nova que a mí, que eu xa teño bastantes anos. Pero bueno, é fácil tamén chegar ali. O parque contará tamén cun aula de formación e para actividades culturais e medioambientais. No exterior habilitarase un amplo aparcadoiro. Quero que os veciños e que as veciñas de Antas de Ulla, que os veciños da Ulloa, se sintan orgullosos do seu parque, que o sintan como propio, que o disfruten e, sobre todo, que sexa útil para a economía e para o emprego da zona e da provincia de Lugo. O presidente quixo destacar que o seu compromiso coa posta en marcha desta iniciativa foi grazas á petición da deputada de Turismo Pilar García Porto. A ulloana, emocionada, dirixiuse aos seus veciños con estas verbas. Cando traballamos, cando nos implicamos, cando lle poñemos ganas e corazón aquilo que temos entre as mans e nos ilusionamos, e saen adiante as ideas, eses momentos reconfortannos a todos, a cada un no seu traballo. Eu non teño ninguna dúbida. E por ese motivo, para min, hoxe, permitideme que vos lo diga, este momento especial, porque vai a deixar pegada no lugar que é para min, ou igual que seguro que para moitos de vós, o lugar máis importante do mundo. O final do acto, os asistentes aproveitaron para sacar fotos e ver o detalle os aspectos máis significativos do proxecto nos paneis ilustrativos instalados na praza. A saída tamén puideron levarse unha revista fotográfica co deseño do proxecto.